cóctel que leva un tomate, neste caso un poquinho de tomate de mermelada de tomate da nosa horta e vodka infusionado en albahaca. Poñemos 4 centilitros, unha mermelada de tomate da nosa horta, un ramiño de romeiro, lima, un tomatillo. E aquí teríamos o noso primeiro cóctel con inspiración da horta, mediterráneo, con ervas. O seguinte cóctel que vamos a facer é algo tamén que agora está moi de moda a nivel mundial, un green smoothie, un smoothie verde tamén con produtos da horta. Un poquinho de peras da nosa horta, un poquinho de plátano, neste caso sí que nos vamos a Canarias con plátano ecolóxico. 4 centilitros, leite vegetal de arroz.